Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Nós vimos de esteiro, muros. Vai aguantando, mientras se vai así vai ben. Se cae hai que aguantalo, que vamos a facer? Despois de ver os cabalos haberá que quedar a disfrutar, a comer algo, a tomar un viño. Vamos a ver. Pulpo é un viño Barrantes, a hora que se entra ben. Vamos a ver. Non é tan fácil como se pensa. Moi boas, amigos de Festa en Festa. Damos a benvida a unha nova edición do programa, esta vez dende Noia, onde se celebran as tradicionais festas de San Marcos. Como cada ano, a principal protagonista da feira, Cabalar, con máis de 70 cabalos a concurso.
gústame en xeral, todo cabalos, maquinaria, a xente que ven, e todo, unha feria para min, pois é unha das que máis me gusta de todo o ano. Está moi ben, está como todos os anos, moi ben. Moito papelorio, non é moito papelorio, mi Dios, nós somos da oficina, ela tive no xeito de traballar nós. Sí? Wow, nós engañamos moito, moito. Moi tradicional aquí. Sí, moito tradicional. Eu desde neno teño bons recordos desta feira que sempre viña xente a casa, e as feiras de cabalos e todo, sempre me gustou moito. Que se manteña a tradición, que non morra. Esperemos. Contenos que tal este día de San Marcos aquí. Mire, é a primeira vez que veño, meu amor. Claro, moi ben. Noia sempre foi histórica, o gallego ten que ir para arriba. Ven de lonxe entón ou de por aquí? De Boiro, de Cabo de Cruz. Bueno, o día de festa facemos nós, pero xa é un día da semana. Que non sea festivo. Imos de Ribeira. Compramos aquí uns zapatóns, zapatóns máis así, unha miseriña, así, cobremos cara ao branco. É pasalo ben, un pouco así, por Noia. Aunque conocemos, ainda vin ayer ao mercadillo, Eu non se quede na televisión, depois riso os veciños de min, E máis, eu teño unha muller moi brava, e igual me berra, ti como sale na televisión que ti non és artista? E cola, a xente xa lle entra o apetito moi cedo. Bueno, vir a San Marcos, a xente ven ao pulpo, quere comer, e depois o pulpolito mambisa é o mellor do mundo. Bueno, entón imos probalo nos por aí, a ver, para dar fe de que é así, ¿no? Mira que bueno está. A ver, non me queimarás, ¿no? No. A ver. Damos fe. Cando non toca traballar, si, acostumbramos a vir, si. É unha tradición moi bonita e que se mantén o co paso dos anos. Sí, é bonita, ou se que acompaña o tempo, pois aproveitar para disfrutar do día todo o día. O neno é o primer San Marcos, a verdad que ven, porque o ano pasado era moi pequeniño, e lle gustan os cabalos, a verdad que é unha festa moi bonita. E gustanlle moito, os animales gustanlle moito. Ainda empezamos, estamos empezando ainda o día. Que veñen estas chicas. E por todos son. Interesado, igual cae algo. Non cae, non. A mí xa non me fai falta. Pois estamos con Xacobo Pérez Paz, que é o presidente da Asociación Pura Raza de Cabalo Galego, e queríamos saber como se está a desenvolver esta xornada aquí na Feira de San Marcos con moitísima tradición e moitísima participación. Con moitísima participación, casi 70 cabalos inscritos en concurso, con unha participación chegada de todos os puntos de Galicia, unha participación en todas as seccións, cubríronse participantes en cabalos de pura raza galega, eguas de pura raza galega, cabalos e eguas cruzados, ponis,
potros e potras de pura raza árabe e cabalos e eguas de pura raza árabe de máis de 3 anos. Dúas exhibicións grandes de doma que vai a ter lugar aquí neste campo de San Lázaro, perfectamente acondicionado, como podedes ver, unha das pistas que máis lucen de Galicia para os concursos, nun día grande de feira tamén de ano, unha das feiras tradicionais que hai en Galicia, son 3, podemos decir, que é a de Santiago, o Apóstolo, a de San Martiño en Teo, na Carballeira de Rúa de Francos, e o San Marcos en Noia, o día 25 de abril, que é unha tradición de séculos. Polo que vemos pola xente que congrega, non é festivo, pero como se o fora. É curiosísimo porque hai que pensar que toda esta xente traballa e teñen que pedir o día. Por lo tanto, é un fito histórico manter, lóxicamente, o día 25 de abril como feira de ano, unha feira con gran arraigo popular. Sabedes agora a sección de cabalos cruzados, numerosísima en concurso, con 2 xuíces que están valorando, un chegado dende Vilagarcía de Arousa e outro dende Cantabria, e que bueno, que están para xuzgar os millores exemplares. Lóxicamente todos son magníficos, pero hai unha dotación de premios de 4.160 euros, que son os premios moi considerables para todas as seccións aportados polo Concello de Noia e para facer viva e manter esta tradición. Vedes que temos 2 pistas onde vai haber tamén espectáculos de doma de alta escola con cabalos de pura raza galega, por xentileza do programa europeo FEADER, Europa Inviste no Rural, e colaboración coa Xunta de Galicia e o Ministerio de Agricultura e o Concello de Noia, e unha segunda exhibición de caballos de pura sangre lusitano con un xinete local, Álvaro Castro, con un convidado que chega, un xinete que chega dende Chipiona tamén. Que tedes traballo, un programa moi completo. O xurado hoxe está que non daba. Non dá feito. Acabaremos aí para 2:30 da tarde para ir a tomar o pulpo e disfrutar un pouco tamén do que é o San Marcos. Pois verémonos entón tamén tomando pulpo. Moitísimas gracias. Gracias a vos, moitas gracias. Outra das zonas que congrega maior afluencia de público neste San Marcos é a feira e a exposición de maquinaria agrícola, onde se expoñen as últimas novidades do sector. Nós imos aproveitar para botar unha ollada entre os deixados. Pero son bonitos, teñen boa. Bonitos son, pero son para traballar, non son para escaparar. Bueno, hai que ahorrar e para o ano romper esa hucha, igual para o ano levamos algo. Un cabalo, por exemplo. Gustaron os cabalos? Sí. Sodes aficionados? Poucos, pero vos. Poucos este ano menos, Pero vos, moi vos, sí. Pois temos con nos o Concelleiro de Cultura, Pepe Pérez, que é o responsable en gran parte desta festa. Quería que nos comentara como se está a desenvolver o Día de San Marcos en Noia. Bueno, pois a verdade é que só hai que ver a cantidad de xente que hai, agradecer a quen fixo posible que non chovera, que non sei quen foi, pero é fundamental que en abril, unha feira tan importante para nós, o tempo acompañe, non? Pero a verdade é que ves a cantidad de xente, unha cousa que a mí me impresiona é ver ao neto, ao pai, ao abuelo, xa ás 11 da mañán comendo pulpo, vendo esta maquinaria agrícola, o esforzo que fan por trasladar aquí os empresarios aos que yo agradezco, e sobre todo o concurso cabalar, que é un pouco que nos diferencia dos demais, non? Te dicías, estamos nun dos puntos fuertes, a exposición de maquinaria, tamén os cabalos, pero hai moitísima xente por toda a vida. Sí, hoxe é un día que ves, non? Ves ese ambiente familiar, moitísima xente, moita xente que baixa con esa idea de fai moitos anos do que é a feira, da zona de Mazaricos, de Santa Comba, en sitios e ayuntamentos que están ao lado nosos, son festivos tamén, e iso fai pois que haxa este ambientazo. Ya nos queda moito, non? Porque hoxe temos verbena e todo o fin de semana. Sí, hoxe digamos que empezamos con isto que é o forte, para nós é o día importante, esta feira do ano 1578 que se celebra, e xa empezando co tema musical noturno, que se desenrolará, pois eso, venres, sábado e domingo. E o que dicía esa tradición, a ver se nos deixan, que casi non se oe, que se mantén moito a tradición en Noia, verdad? Sí, a verdade que estar falando, non? Falábamos onte dun resumo dos anos de cando se trasladou da capela de San Marcos para aquí, no ano 1800, como se foi cambiando un pouco, non? Porque antes realmente o que se facía aquí era pois comercializado co ganado. E iso foise cambiando un pouco para o tema cabalar, e ao final mantemos o concurso, había máis de 80 cabalos en concurso de todo Galicia, de Asturias, do norte de Portugal, e iso é que a xente ten marcado no seu mapa o Día de San Marcos. Pois por moitos anos, Pepe. Veña, falas pasado.
Bueno, as ventas a xente moitas preguntas, si é que é verdade que temos moitas direccións para, bueno, para ir falar que a xente este fin de semana e tal. Unha feira, moita xente, moita aglomeración, moitas preguntas e agora pois iremos vendo como o quedamos vendidos, somos vos vendedores ou non. Comprar maquinaria ou unha excusa para mirar? Un pouco en todo, porque claro, a abuela se non lle levamos as rosquillas tamén se enfada, pero bueno. Entón gustades a abuela de tal manera? Sí, comelo pulpo, o típico, vamos. Non sei a primeira vez que vimos, pero a verdade é que é espectacular. Unha pasada, non contábamos con toda esta xente e ademais moitísima venta. A nós está nos funcionando moi ben. E iso que ainda queda día? Bueno, realmente hasta o mediodía, 4 ou así da tarde, polo que nos din os compañeiros. É que xa che digo que non sei a primeira vez que vimos, pero dixéronos que sobre esa hora, 3, 4 da tarde. E es que ven as vendas porque hai compañeiros que dicían que bueno, que a xente iba preguntando, pero que non se animaban. Sabes que pasa? Que eles son máquinas moito máis grandes, máis caras, outro produto. Nós trouxemos maquiniña pequena, ferramenta de man, incluso, entón é un precio moito máis económico, máis fácil de comprar para levar para casa xa. Vale, dicías que primeiro ano, entón entendo que repetiredes. Claro, non hai dúbida que imos repetir. Pois vémonos o ano que ven aquí. Moitísimas grazas. Chao, chao. Organiza Concello de Noia. Colaboran Noia Histórica, Comercio, Servizos, Hostalería, Noia preto de ti. Abrimos todos los domingos. Alquinoia, al lugar de maquinaria de construcción e venda de ferramentas para particulares e empresas cos mellores prezos. Mobles Olmedo, fabricantes de cociña e baño, mobles a medida, sofás e artigos de decoración. Briconoia, calzado e roupa laboral e de protección. Serigrafía, personalizamos o teu uniforme. Consúltanos.
Pois ata aquí o noso de Festa en Festa dende as festas de San Marcos de Noia. Nos xa nos despedimos, non sen antes lembrarlles que se queren que gravemos a súa festa tan só teñen que escribirnos un correo o enderezo de festaenfesta@canalriasbaixas.com ou chamarnos ao teléfono 986 710741. Fágano e ali estaremos. Ata pronto. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexas, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas, sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar.